Programa ofrecido por... Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si quededes a chamada, as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo, para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite, saúdos desde Ribadumia. Iniciamos unha nova andaina, un novo programa de entrevistas, falemos e falaremos de moitas cousas, falaremos e analizaremos a situación do Concello de Pollo, co seu alcalde fai un ano que non ven por aquí e estamos na 50% da legislatura. Isto empezaba a andar a finales de maio, xuño do 2023. Así que analizaremos isto con él, con Ángel Moldes, alcalde do Partido Popular. Estaremos tamén analizando un dos temas importantísimos para Galicia e principalmente para a Ría de Arousa, o Intecmar, o Instituto Tecnolóxico do Mar, coa súa directora xeral, con Covadonga Salgado. Moitas mostras, moito control do medio mariño para garantizar principalmente que os produtos das nosas rías e da nosa costa pois lóxicamente cheguen nas mellores condicións de salud para nós e para o resto dos consumidores. E abrimos este turno de entrevistas, de análisis, para falar de Villagarcía. E de Villagarcía o faremos e o vamos a facer e lle damos a benvida ao seu alcalde, Alberto Varela. Moi boa noite, benvido, señor Varela, como estamos? Moi boa noite, encantado de estar con vos novamente. Bueno, estábamos falando de que vostede chegou á alcaldía no ano 2015, logo de desterrar ao señor Fole. Que balance faría destos 10 anos no cambio de Vilagarcía? E aproveitei, polo menos cíteme algún dos logros ou dos feitos que levan esta legislatura dos 2 aniños que estamos. Ben, o balance de todos estes anos, o mellor balance poden dar os cidadáns de Vilagarcía. E a realidade é que dende o 2015 pois siguen confiando neste goberno municipal, así que, bueno, creo que hai un camiño moi claro, unha idea moi clara de un modelo de cidade, hai unha idea moi clara de que hai unha aposta polas persoas, por uns servicios sociais fortes, que non estamos tendo unhas contas saneadas nun concello, no que ademais non se deixa de lado seguir crecendo económicamente, máis empresas, menos paro. Todo eso posibilita que teñamos unha mellor Vilagarcía, dende logo, que no ano 2015. Temos, se poñemos unha comparativa dende o ano 2015 ata de agora, temos máis habitantes na nosa cidade e menos xente en paro, moitísima menos. Probablemente nestes tempos, agora hoxe que daban o dato do paro na nosa cidade, temos 2021 parados na nosa cidade,
cerca de baixar pois das 2.000 persoas en paro. Eso non se deu dende que se ten datos, así que é unha boa nova. Si teño que falar de facer unha memoria máis cercana desta legislatura, tamén podemos, modestamente sempre o digo, pero hai que definila como 2 anos na que entre todos os vilagarciáns conseguimos demandas que levábamos moito tempo pedindo. Por poñer exemplos, decíamos que era necesaria unha nova biblioteca municipal na nosa cidade, que non era adecuada ao que necesitaba unha Vilagarcía actual, e agora temos unha biblioteca funcional e ademais moi bonita no centro da cidade. Queríamos tamén melloras nas instalacións deportivas, no pabillón de Fontecarmoa, que había problemas estruturais durante, sobre todo no inverno, no que non se podía xogar algún partido. E agora, outro día me decía, por exemplo, o presidente da Federación Galega que éramos a envidia de toda Galicia polo pabillón que tiñamos. Pelexábamos tamén por ter un novo centro de saúde na nosa cidade, decían que estábamos tolos, que isto era un empeño do goberno municipal, que nunca íbamos a ver ese centro de saúde na Comandancia de Mariña. Ben, o tempo deu e quitou razóns, e agora estamos no momento malo coas máquinas e co ruido, pero estamos moito máis preto de ter ese centro de saúde que Vilagarcía e os vilagarciás merecemos. E moitos proxectos en camiño que se verán, ademais, nestes 2 anos que quedan por diante, e, por suposto, algúns a máis longo prazo que, pois, fruto do traballo colectivo, dunha idea colectiva, e que desexamos tamén velo en marcha. Claro, vostede acaba de decir ben que lle quedan 2 anos de legislatura de mandato como alcalde, pero no ano 27, en maio, habrá de novo eleccións. Vostede xa acaba de anunciar, fai uns días, de que, lóxicamente, lle gustaría ser de novo candidato, non? Ben, sí, pero dixe moi claro, decir, isto non é unha decisión dunha apetencia persoal dunha soa persona, sino isto é un traballo de moita xente, un equipo, ten que velo pois unha colectividade, ten que velo un partido, e despois o máis importante, teñen que velo os cidadáns. Evidentemente, o decía outro día na entrevista na que estaba falando desto, eu sempre estarei moi agradecido á nosa cidade por haberme dado a oportunidade de ter o posto máis importante que se pode ter en unha cidade, a maior responsabilidade que ser alcalde ao sitio onde naciches, viviches e onde formaches a túa familia, onde queres vivir no futuro. Non obstante, mentras se vexa que tes ideas, que tes cousas que aportar, dende logo, si tes as forzas, eu evidentemente as teño, pois eu creo que hai que dar ese paso adiante, pero depende, como decía, de un colectivo. Cando chegue o seu momento, porque todavía estamos a mitad de legislatura, ainda queda moito por percorrer desta legislatura, todavía vamos a falar moito e ver moitas cousas por diante, e despois, cando chegue o seu momento, se falará co partido. Despois, o máis importante tamén, eu que sí podo decir que o proxecto que presenta o Partido Socialista Vilagarcía pois vai a ser o máis sólido, porque eu me gustaría velo de outra maneira, pero cando escoito a oposición non vexo ningún modelo alternativo para a nosa cidade, eso non é. Ao final serán 16 anos, 4 legislaturas, se houbera unha seguinte serían 20 anos. Con 20 anos se pode transformar unha cidade? Non son 20, nas seguintes serían 16, levo esta remataríamos con 12, se eu me presento as seguintes, serían 16, non pasa nada, e a min tamén me pasa, o tempo vai moi rápido e moitas ocasións, pois parece máis. A ver, sempre hai por xeo, o que sería malo, o que sería o no momento de decir xa non podo seguir, xa non debo seguir, mellor dito, non podo, sino non debo, é cando non hai ideas. Se eu estou todavía, pois, cousas que dende o principio dixen que era un obxectivo importante para a nosa cidade, mellorar as nosas entradas por Vilagarcía, das carreteras que non son de titularidade municipal, porque son a tarxeta de presentación da nosa cidade, todavía non se acadou. Estamos no proxecto da Nacional 640, pero non sei que eu seguiu coas da Xunta de Galicia, Rosalía de Castro, Agustín Romero, Avenida de Cambados, e hai que conseguilo porque é importante. Outro día tamén firmamos un convenio con Zona Franca para a ampliación do polígono do Pousadoiro, que é moi importante. Vilagarcía é unha cidade atractiva. As empresas se queren ubicar en sitios ben situados. Estamos unha cidade preto da P9, con un porto de interese xeral do Estado, unha cidade en crecemento. E hai empresas que queren ubicarse na nosa cidade, pero se non poñemos as ferramentas, se non temos esa ampliación do polígono do Pousadoiro, porque non hai chan industrial en Vilagarcía nestes momentos, pois é moi difícil, e buscan outros lados.
pero, pois, dende logo, temos que facilitar que se ubiquen na nosa cidade, e se non conseguimos pois que eso sexa desbloqueado pola Xunta de Galicia, que eu espero que acompañe neste viaxe tamén a Zona Franca e o Concello de Vilagarcía, porque que asinemos con Zona Franca non exclúe a colaboración da Xunta de Galicia, eu espero que estemos as tres partes, pero se non, tamén espero que non se entorpezca, porque é necesario, pois, levamos falando moitísimos anos dese desenrolo de chan industrial, e ata agora non foi posible, temos que conseguir que o sexa dunha vez. Bueno, logo, se lle parece, entramos un poquinho máis a miúdo e poñémoslle un poquinho máis fases de desenvolvemento ou de execución. Me gustaría empezar polo tren. Que pasa con Madrid? Como están as negociacións? Vostede foi a Madrid. Bueno, a oposición aproveita para dar leña e criticalo. Minuto de resultado, como está esta situación? Ben, pois, minuto de resultado, como se fora un partido de fútbol, o partido non rematou. O partido remata cando o árbitro pita. Mentras tanto, sempre hai... O día 9 se perde o tren? O día 9 non vamos a ter esa frecuencia, salvo que cambien moito as circunstancias, pero eu durante todo este tempo pondría dúas cousas, me fixaría en dúas cousas. A primeira, que no ano 2015, cando eu cheguei á alcaldía de Vilagarcía, era outro o goberno do Estado, gobernado polo Partido Popular, Vilagarcía non tiña ningún enlace directo a Madrid, ningún. Non podía escoller sentarte na estación de Vilagarcía e chegar sin baixar a Madrid. Ben, durante estes anos se conseguiu tres en un momento, pero agora temos dúas frecuencias na que chegamos, nos sentamos na estación de Vilagarcía e chegamos sin baixar a Madrid, sin transbordos, aparte os que teñamos con transbordos. Eso non o podemos deixar de perder de vista. Eso foi unha consecución moi importante, permíteme que diga, non solamente para Vilagarcía, senón para todos os salneses. Agora ben, respecto a esta frecuencia das 6 da mañán, foi a primeira que tivemos. Algúns da oposición decían que era un horario terrible, eu decía que non, que era o horario que te permite chegar a Madrid e facer as xestións pola mañana e volver ao día. Para os que queríamos ir a traballar, era o mellor horario. Non afecta tanto o turismo, pero sí para poder ir a vivir no día para as persoas que teñen que traballar. Se quitou, se volveu a poñer, se volveu a quitar, así foi en varias ocasións. Que ninguén, eso demostra que vai a ser posible que poidamos recuperar esa frecuencia. Vamos a seguir pelexando porque, bueno, pois porque unha cidade como Vilagarcía e co número de pasaxeiros que ten, sendo a sexta estación de toda Galicia que máis pasaxeiros ten, quere non solamente ter esas dúas frecuencias que ten, sino tamén recuperar esas 6 da mañán. Eu estou facendo o meu traballo, algún máis público, outro máis soterrado, pero podo asegurarlle que en Madrid saben e son conscientes que Vilagarcía, ademais de outros concellos como o Lóxico, de Castilla e León e de outras zonas de Galicia, queren recuperar esas frecuencias. Eu non vou parar hasta que o fagamos. Despois, cando se consiga, pois escoitarei a oposición que o alcalde non tivo nada que ver. Cando se conseguiron, o alcalde non tiña nada que ver. Ahora que se perdeu, a responsabilidade ou culpa do alcalde, ben, é parte do xogo político, pero bromas aparte, porque parece unha broma por parte da oposición, o noso obxectivo ten que ser conseguir esa das 6 da mañán. E moitas máis frecuencias, se é posible, porque Vilagarcía ten, pois somos o Salnés, a zona máis turística de Galicia, somos unha zona en expansión, e, como decía, somos a estación de tren non solamente de 38.000 persoas que vivimos casi en Vilagarcía, senón de 100.000 que estamos vivindo nos anos. Solo nos queda Vilagarcía e Pontevedra como estación de tren. Por suposto, entón temos que pelexar por recuperarlo canto antes, como decía, o partido todavía non rematou. Vigo é moi grande para isto, para o do tren, ou non? Ben, Vigo é lógico, aquí o que é simpático que se quera personalizar na figura dun alcalde, como neste caso Abel Caballero, eu sei que hai moita xente que lle ten ganas, é lógico, porque ten uns magníficos resultados que xa lle gustaría a moitos alcaldes de Galicia, eso é lógico. Agora, tamén é entendible que unha cidade de 300.000 habitantes, ou preto de 300.000 habitantes, pois teña un peso para que uns potenciais usuarios para querer ir en tren a Madrid, totalmente lógico. O que si, por exemplo, non podo compartir é que a portavoz do Partido Popular en Vigo, e deputada provincial, diga que quere xa un tren directo de Vigo a Madrid sen ningún tipo de paradas. Eso non é lógico, eso non é racional. E, dende logo, eu vou a ser moi claro,
coa do Partido Popular de Vigo ou co alcalde, tamén o sabe o alcalde de Vigo. Eu sempre vou a defender os intereses da miña cidade. Eu non digo que eles non teñan que ter pois frecuencias rápidas que cheguen a Madrid, por suposto, pero dende logo non pode ser a costa de quitar unha de Vilagarcía. Pode resolverse unha de dous, ou parando ese ave que sae de Vigo e perder 4 ou 5 minutos na nosa cidade, ou senón, pois, que se recupera algunha das frecuencias do hablo, aunque non sexa as 6, que sexa as 6:30, 7 menos cuarto, pero que eu poda estar ás 10, 11 da mañán a facer as xestións e ás 5 da tarde estar volvendo para Vilagarcía, se así o consigo. Deixamos a conexión con Madrid, a reestructuración dos horarios afecta tamén, ou polo menos está con Santiago. Que pode contar desto? E rematamos o tema do tren. Non, ben, eu trasladeillo tamén en varias ocasións durante todos estes anos. O transporte temos que facer unha aposta importante. De feito, se está facendo, hai políticas que se puxeron en marcha por parte do Estado, esa gratuidade para moitos estudiantes e para moitos traballadores para potenciar o uso do tren, que, dende logo, pois, foron pioneiras e nunca o víramos neste país. Agora ben, teñen tamén pois que ter unhas frecuencias que se adapten aos horarios que teñen tanto os alumnos como os traballos, e, bueno, pois intentar evitar ter, entendo que son moitos os desplazamentos que se fai, intentar non ter retrasos, que é certo pois que algúns hai que facer os investimentos necesarios, ou mellor os que non se fixeron durante anos anteriores, pois en actualizar o noso sistema ferroviario. Deixamos o tren, o ferrocarril, imos á carretera nacional 640, logo da chuvia, logo dos baches, logo de que as críticas, cando se acaba? Cando se remata o asfaltado no tramo vilagarciano? Non, a ver, hai dúas cousas. Por un lado, hai esta actuación de urxencia, eu agradecelle primeiro ao subdelegado do Goberno, Abel Osada, primeiro a súa sinceridade, porque cando veo Vilagarcía recoñeceu que estaba mal e que era necesario ese arranxo que se realizou. Podería decir que isto era cousa de outros, non. El levaba pouco tempo e enseguida veu que era necesario arranxalo. Despois hai outra actuación moito máis ambiciosa, que a reforma integral da Nacional 640, que estamos falando de moitos kilómetros e, ademais, de varios millóns de euros. Eso ten un período de tempo moito máis prolongado. Se está traballando na redacción do proxecto, pero lle trasladei que non podía esperar esa reforma integral porque esa actuación do tramo urbano era necesario cometela canto antes. Xa está rematado asfaltado, fixeron un tempo récord, é certo que houve incomodidades, sempre as hai cando se realizan as obras, pero foi un tempo récord. Falta que ahora veñan a rematar o pintado, porque está provisionalmente, para que, bueno, esa segunda capa, para que despois quede moito máis tempo e mellor. E despois eu que pediría que o resto das administracións, neste caso a Xunta tamén, que o mesmo traballo que está facendo o Estado con a Nacional 640, que polo menos estamos vislumbrando ahora que vamos a ter pois en un período de tempo relativamente corto, de ao mellor un par de anos, vamos a ver esa estrada arranxada, que fagan o mesmo pois coas estradas da súa titularidade. A min sonróxame un pouco cando escoito falar a oposición, en este caso, volvo a decir, o Partido Popular, falar de o mal que estaba a Nacional 640, xo mesmo escoitaba o Partido Popular, e se olvidan de falar de Rosalía de Castro, que a entrada a carril e fai moitísimos anos que non ten ningún tipo de actuación. A última vez que se fixo foi un asfaltado de prisa e correndo, cando gobernaba Tomás Zole, porque pasaba a Volta Ciclista a España, e se fixo rápido para que os ciclistas non caeran, pero desde esa non houve ningún tipo de actuación. En eso tamén Agustín Romero, que a subida a Cornazo, aínda que tamén un concelleiro e portavoz, un parlamentario no Parlamento de Galicia, decía que Agustín Romero non era unha estrada fundamental para a nosa cidade. Ben, para unha estrada na que é fundamental para os veciños de Cornazo, é unha estrada importantísima, igual que o resto. E a Avenida de Cambados, que é o que pasa por Vilaxoán, a saída de Cambados tamén. E así como lle estamos pedindo ao Estado que o sufrague íntegramente, ou lle dixen que non iba a recepcionar unha estrada mentras non estivera íntegramente recepcionada, o que non me valdría é que diga que para facer eses investimentos que son da súa titularidade que hai que pagalo a medias.
Eu creo que neste caso a Xunta está demasiado acostumbrado a pedirlle aos concellos que as súas obras, as súas actuacións, teñamos que pagalas a medias. Eso non parece razoable. Cada un que asuma as súas competencias. Tema de vivenda, que principalmente a vivenda pública, non? Hai moita información agora sobre novos proxectos. Que parcelas dispón o Concello ou cales está negociando para poñer a disposición da Xunta e que se poida facer vivenda pública en Villagarcía? Así como estaba dicindo das estradas, para ser xustos e para amosar que Vilagarcía sempre vai ser un concello colaborador, en este caso en vivenda tamén temos moi claro, o Estatuto de Autonomía é moi clariño que as competencias en materia de vivenda os ten a Comunidade Autónoma, a Xunta de Galicia, pero está pedindo a colaboración dos concellos en algo que, é dicir, podemos buscar, que en este caso é, se temos solo, poñelo a disposición para a construción de vivenda. En este caso foi o acordo que se chegou coa Consellería de Vivenda, na que foi un acordo razoable e constructivo, tamén teño que decirlo, coa Conselleira, e na que nos puxemos rapidamente de acordo. O Concello vai a ceder unha parcela de 670 metros, e a construción de vivenda pois dará para 9-10 vivendas. É certo que non vai a ser para moitas, pero tamén é certo, e hai que decir as cousas, é que hai outra actuación pois un pouco máis, ou bastante máis ambiciosa neste caso, da Consellería de Vivenda, na que se está falando de construción de vivenda pública de unhas 300 ou 350 vivendas. Eso é importante para a nosa cidade. Certo tamén que durante estes anos non houve construción de vivendas, e nos temos que remontar ao último edificio de vivenda pública que temos na nosa cidade. Estamos falando do edificio que hai en Desamparados, cerca do campo municipal, para que non coñeza a zona, cerca do campo municipal da Lomba, pero eso estamos hablando de a Xunta gobernada polo bipartito, sendo o presidente Emilio Pérez Touriño. Durante estes anos non se construiu vivenda pública. Bueno, pois agora valoramos, eu valoro positivamente, evidentemente, esa intención de construir vivenda pública, e van a ter no Concello de Vilagarcía, no goberno municipal, dende logo un aliado. Xa puxemos esa parcela a disposición, se aprobou por parte do Pleno Municipal outro día, e estamos buscando outras parcelas que lle poidan servir para tamén outro tipo de outras actuacións de construción de vivenda pública. E o mesmo que estamos dicindo para a Xunta, pero tamén o decimos para o Estado, de as parcelas que sexan da súa titularidade, tamén lle pedimos que sería un error vendelas e non aproveitar para construir tamén vivenda pública. Ainda que non sea de pública, plan de, digamos que de desenvolvemento urbanístico da parcela del Antero. Como está esta fase e este tema que vende moi bello? Ben, como a situación del Antero, como promotores que queren construir vivenda, pois hai outras situacións. A mí me sorprende tamén, teño que decilo, escoitar ao Partido Popular e a portavoz do Partido Popular convertirse en portavoces duns particulares, porque a realidade é que escoitando estes días falando de as necesidades del Antero, pois parecía que traballaban para o Antero e non que traballaban para os intereses da nosa cidade. Vilagarcía, pois creo que a diferencia de moitos concellos da comarca nestes momentos, o estamos vendo, que está un momento na que está volvendo a retomarse o sector da construción, estamos vendo grúas, estamos vendo levantar edificios, que así facía tempo que é certo que non se veían, en Vilagarcía sí que se está vendo, e non así, desgraciadamente, en todos os concellos, nin da comarca, nin de Galicia, así que, bueno, chan disponible temos, eso é o primeiro que hai que decir, chan disponible en Vilagarcía o hai, porque hai moitas bolsas de suelo do actual plan xeral sin desenrolar. Segundo, por suposto, que o Antero, ou neste caso xa non sería Antero, xa non é unha empresa, xa non sería uns particulares, unha familia, teñen os dereitos de poder edificar igual que outros promotores, por suposto. Teñen un convenio no seu día asinado que nestes momentos non cumpriría algúns dos parámetros establecidos pola lei do solo. Eso tamén. Que hai unha sentencia judicial que dice que hai que aplicalo, sí, claro, pero según os parámetros que establezca a lei do solo. Esa é na negociación no que se intentou chegar a acordos que ata agora non se chegou. Sempre é posible chegar a acordos. De todas formas, o que temos nós, o que vamos a facer, pero non solamente para esa parcela, sino para o resto de pequenos e grandes propietarios dos chan na nosa cidade,
e tratar de desbloquear o plan xeral, que levamos moito tempo traballando, que pasamos moitas peripecias para poder sacalo diante, dende que renunciase unha empresa que levaba anos e anos traballando en planificación, como no seu día foi ETISA, e tivemos que ingenialas para poder non empezar dende o principio, conseguir a maioría dos informes sectoriais, incluso o da Secretaría Xeral de Ordenación do Territorio, para poder aprobalo, e hai un que todavía non se conseguiu. Están estudiando os servicios xurídicos si é posible a aprobación inicial sin que ese informe este totalmente sexa favorable, ou polo menos condicionar a aprobación inicial. Eso non é sinxelo, pero en eso que están traballando os servicios xurídicos. Agora, cando se compara a situación do que fixo este goberno municipal co plan xeral co que fixo o goberno anterior, tamén, se non fora serio, sería de risa, porque eu invito aos concelleiros do Partido Popular a que digan se conseguiron algún informe ou fixeron algún trámite respecto ao plan xeral. E, home, nos, dende logo, o único que falta é un informe sectorial de carreteras, ademais por unha soa estrada da que falamos antes, que é a Nacional 640. Unha vez que se desbloquease ese informe, podería levarse a aprobación inicial. Eso sí, teríamos que ter, evidentemente, unha maioría no pleno municipal, pero, repito, sorpréndeme escoitar pois a representantes políticos facendo de portavoces de intereses privados, lexítimos totalmente, pero nós aquí como cidadáns estamos para defender os intereses da nosa cidade, os intereses dos vilarciáns. Ímonos ao Pousadoiro, polígono industrial, ampliación, lóxicamente hai unha parte que beneficia a Vilagarcía en terreno e suelo, no chan, na propiedade, pero a outra parte que tamén lle interesa a Caldas e Caldas de Reis. Aí se suma este proxecto xunto que está liderando, polo menos, o estudio, non? De viabilidade, o está estudiando e aportando Zona Franca de Vigo. Tamén, minuto a resultar, por se antes se fixe un poquinho de referencia, nestes 2 anos podría estar en marcha? Ben, non vai a depender só dos que asinamos o convenio. É dicir, aquí hai unha... No seu día había unha ampliación do proxecto sectorial do Pousadoiro, había unha segunda fase que deixou o bipartito redactado, decidiuse pois que non se ia continuar con esa ampliación do polígono, polo menos non se manifestou interés. Eu trasladeillo nas diferentes reunións que tive co presidente da Xunta de Galicia, co actual e co anterior, e ao propio conselleiro dixeron que a resposta que escoitei por parte do conselleiro de Industria nos medios de comunicación foi que había parcelas noutros polígonos, pero eu decía ao principio, os empresarios non lles vale calquer parcela en calquer polígono, queren sitios estratégicos. Evidentemente Vilagarcía ten unha ventaxa que non teñen outros sitios, está moi ben situada xeográficamente en Galicia, estamos ao lado da P9, temos un porto de interese xeral, e temos necesidade de solo. Se neste caso pois a Xunta non manifestou interese, buscamos un novo aliado, un novo socio que foi Zona Franca. Se asinou ese convenio, pero é necesario que ter o visto bo da Xunta de Galicia, porque nese plan de polígonos industriais de Galicia figura Xestur como promotor e figura Xunta de Galicia, bueno, a Xunta como promotora. Entón, ten que permitir dúas cousas, ou que sexa o promotor Zona Franca, ou se non, que esa invitación eu espero poder trasladar ya ao conselleiro de Industria en persoa. A mí me encantaría que houbera unha colaboración das 3 administracións, Zona Franca, Xunta de Galicia e Concello de Vilagarcía. É importante, como ben dice, decir, a maioría do chan estaría en Vilagarcía, serían 200.000 metros cuadrados no noso concello, e creo recordar que en Caldas serían uns 20.000, pero, bueno, Caldas, Vilagarcía, estamos pegadiños. Todo que sexa no Salnés, eu me alegro cada vez que hai algo importante no Salnés, porque eu sei que se vai a beneficiar toda a comarca. Entón, bueno, sería unha actuación importante para os dos concellos. Eu espero poder vela, todavía non vamos a ver, ou non nos enganemos, non vamos a ver máquinas nos próximos meses, falta un tempo todavía, pero estamos moito máis preto, porque polo menos encontramos unha institución, en este caso Zona Franca, que este disposta a poñer varios millóns de euros para expropiar e urbanizar os terreos. O que vai cambiar o litoral en Galicia cando pasen as transferencias no mes de xullo, vale? Pero o que vai cambiar a fachada do litoral en Vilagarcía coa obra de transformación do ramal, non?
1.100.000 e pico de euros axudicado a Marconsa. Como definiría este proxecto e para que, digamos, que non só os veciños de Villagarcía, sino o resto da nosa audiencia poida entender a importancia que ten este proxecto pegado á Praia de Compostela? Eu, dende que son veciño da nosa cidade, e dende que son alcalde tamén, evidentemente, levo escoitando moitísimas ocasións, pois, laiándose a moita xente por a perda ou alonxamento do mar de esa Vilagarcía antigua, e que era necesario, pois, recuperar parte da fachada. Ben, hai cousas que non van a ser posibles, todos o podemos entender. Aqueles edificios que están en riba do mar non se van a derruir e nunca o vamos a ver ninguén. Pero sí que se poden facer outras accións políticas, que aqueles espacios que neste caso non había ningún edificio e que son de titularidade pública, se poden, neste caso, pois, adquirir por parte do Concello e convertilo nun espacio de transición entre a zona máis fría da cidade e a nosa xoia que ten que ser o mar e as nosas praias. Este era un terreo de titularidade do Porto de Vilagarcía, foi posible chegar a un acordo co seu presidente para a compra do terreo da comandancia, co actual presidente, para a compra dos terreos da comandancia, a construción do centro de saúde, e para a compra dese espacio na que o Porto non era capaz de, bueno, non había conseguido durante estes anos pois darlle unha finalidade que pretendía, e nos consideramos que era estratégico para a nosa cidade ser os vilagarciáns donos dese espacio e non permitir poñer máis barreiras e alonxarnos dun espacio, como decía, tan importante como a transición da praia. Cal é a idea do proxecto? Bueno, eu creo que a maioría dos vilagarciáns xa veron, hai diferentes imaxenes, tanto en medios de comunicación como nas redes sociais, pero para definilo un pouco fácil e que todos entendamos sin ver a imaxe, pois ten que ser unha zona pois diáfana na que predomine o verde, predomine o espacio natural e que permita unha transición cómoda, pois todas esas barreiras de naves e todo eso eliminalo para ter un espacio, como decía, máis acorde ou máis armónico con un espacio natural. Bueno, nos quedan menos de 3 minutiños. Como está o rural? Que outras obras, que outras reformas temos en marcha ahora mismo, señor Varela? Ben, pois, cando se fala en moitas ocasións, ese tamén un debate que é moi curioso, porque sempre se fala en moitas ocasións de todo se inverte no centro das cidades e o rural non se inviste na mesma medida, e non é certo. Eu vou dicir, os números desminten calquer tipo de bulo. Durante todos estes anos se leva investido máis nas diferentes zonas do rural que nas zonas máis céntricas. Que pasa? As zonas céntricas pasamos máis veces, pasa máis xente e parece que son máis visibles. Agora, soamente en marcha nestes últimos tempos, pois se acaba de gastar, non? Quero ser, sí, investir, porque non é gastar, é investir, e mellorar o espacio, mellorar a vida da xente, pois entre a Rúa Vilaboa e a Rúa Bouza de Abaixo, 1.100.000 euros. Solamente nesas dúas rúas, na que hai melloras de saneamento, hai humanización do entorno, con espacios, ademais, importantes, patrimoniais e arquitectónicos en ese entorno, e se fai actuación acorde con eses espacios. Hai 500.000 tamén, non teño as cifras exactas, non sei se son 513 ou 512, medio millón solamente para un plan de asfaltados, na que con esas actuacións en diferentes zonas de Vilagarcía chegaríamos aos 3 kilómetros e se suman as 50 e pico actuacións de asfaltados que se le han feito nestes tempos. E, ademais, tamén, pois, outro 500.000 para actuación de saneamento, con que sumarían unhas 22 actuacións de saneamento. Se eso sumamos a todas aquelas reformas máis integrais que se ha cambiado tamén o saneamento, pois, dende logo, creo que a aposta polo rural é indiscutible. En un minuto, menos de un minuto, actividades de verán, festas, logo de ser Santa Rita un dos éxitos importantes, non? Con máis afluencia dos últimos anos. Ben, eu felicitei a Concelleira de Cultura polas nosas festas, non había máis que estar en Vilagarcía pola afluencia de xente que tivemos, pero o que decía outro día é certo, eu podo decir sin rubor que somos a cidade que non ten parada, é dicir, non stop si queremos, como a canción de Queen, porque xuntamos unha cousa con outra.
Acabamos de rematar as festas de Santa Rita, acaba de ser este fin de semana o Festivala, pero que o seguinte xa estamos con Vilagarcía Cidade do Libro, dentro de pouco é o Clas, remata isto, empezamos coa Lantifés, despois virán as festas de San Roque e Revenidas, despois chegará o Curtas, polo medio hai diferentes actividades, eventos deportivos, achégate o Salón, e agora Vilagarcía ten unha cousa que é unha forza, que é un gran talento, e moitísima xente con iniciativa, aparte da pública, con iniciativa privada, que fan que sexamos unha cidade que non para, e por eso é tan bonito vivir en Vilagarcía. Bueno, pois nos temos que parar porque xa nos pasamos do tempo, pero ten a última intervención para rematar co que vostede queira decir, ou invitando aos veciños de Vilagarcía e ao resto a disfrutar das festas. Ben, creo que non fai falla que os invite, porque durante todos estes anos pois somos a octava, datos do INE, somos a octava cidade de Galicia que máis visitantes recibe durante todo o ano, pero creo que a explicación é esa, é dicir, que Vilagarcía agora, si veñen agora, pero si veñen dentro duns meses, cando paso o verán, van a ter actividade na nosa cidade, unha cidade humanizada, unha cidade acolledora, é unha cidade que está en expansión, con máis empresas e con moita alegría que convidamos a todo o mundo a que veña a disfrutar. Como vai celebrar o 10º aniversario no Concello? Traballando como levo facendo os últimos anos. A mí eu non son moi de lanzar as campanas ao bo, sino vamos a traballar. Os que son futboleros chamanlle cholismo de partido a partido, pois vamos a eso, de partido a partido, que non hai tempo para distraerse con celebracións, que o día de mañán seguro que temos moitas cousas que facer. Foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos e analizar a situación do Concello de Vilagarcía dende o punto de vista da política municipal. Nada. Hasta unha vindeira ocasión, moitísimas gracias e moi boa noite. Encantado de estar con vos e con todos os vosos ointes. Moitísimas gracias. Nos vamos a publicidade tamén dos patrocinadores. Volvemos e recibimos a Covadonga Salgado, directora do Intecmar, ese Instituto Tecnolóxico do Mar que tanta importancia ten para todo Galicia e para todos os produtos do mar. Non o perdan, será dentro desta tía, hasta ahora mismo. Programa ofrecido por Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, crupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño Crío Macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Pois de novo estamos con todos vostedes e lle damos a boa noite e a benvida a Covadonga Salgado,
directora do Instituto Tecnolóxico para o Control do Medio Mariño. Eso é decir moito, pero iremos debullando e analizando e contando que servicios presta, que metodoloxía utilizan e tamén, lóxicamente, a importancia que ten un centro deste calibre e onde estamos. Covadonga Salgado, moi boa noite, benvida, como estamos? Moi ben, moitas gracias. Bueno, encantado, estábamos dicindo que facía anos que non pasaba vostede por Sí. aquí. E temos que ir antes do COVID, que parece que foi no outro siglo xa, non? Si, o COVID marca a década, o paso do tempo. Efectivamente, creo que esta é a terceira vez que estou aquí. E a verdade, bueno, encantada. Bueno, pois nós tamén. Instituto para o Control do Medio Mariño, vostede leva neste centro dende o ano 2009, son 16 aniños que leva vostede, conoce moito, vostede ademais é doctora en Química e licenciada en Farmacia, fixo a tesis doctoral nas toxinas marinas. Supoño que está vostede no mellor sitio, non? Bueno, a verdade é que nunca houbera soñado estar dirixindo Intecmar. Cando estudiaba a miña carreira, cando facía a miña tese, xa traballar nos laboratorios daquela de sanidade, pois xa era todo un logro. E logo xa, bueno, pois Rosa Quintana confiou en min para ser directora do centro alo polo ano 2009, o conselleiro Alfonso Villares revalidou esa confianza e, bueno, a verdade é que estou encantada. Vivo en Vila García, é un centro no que eu me formei, no que estive nos laboratorios de biotoxinas, agora, evidentemente, a dirección é moito máis, pero, bueno, é un equipo increíble de xente, a verdade é un honor dirixir Intecmar, efectivamente. Cando falamos de biotoxinas e do control do medio mariño, isto levado á practicidade, isto que ven sendo? Bueno, é unha pregunta moi amplia, pero... De xeito que nos entendamos todos. Sí. É unha garantía para o consumidor. Isto ven sendo unha garantía para o consumidor, porque os moluscos bivalvos do que Galicia é bandeira, pois polo seu proceso de alimentación se alimentan de especies de algas pequeniñas, de fitoplancton, que para eles é alimento, pero que en determinadas ocasións provoca toxinas, os moluscos o acumulan e logo o consumidor pois sofre eses síndromes, non? A eles non lle pasa nada, non? Non, para eles é alimento, eles é alimento. De feito, hai moitas veces os propios produtores din, temos ganas de que veña xa a comida que están moi flacos, é dicir, que para eles é unha cousa boa, pero claro, hai que controlalos, porque si esa toxina se acumula nos moluscos e a inxire o consumidor, pois pode ter un problema. O fenómeno é natural tamén de volta, é dicir, cando esas poblacións de fitoplancton pola súa sucesión de especies desaparecen, os moluscos siguen filtrando e alimentándose, imolo decir así, de fitoplancton bo para o consumidor, para eles todo é bo, e volven a ser aptos. O sea, a propia natureza, os propios moluscos metabolizan as toxinas, as van eliminando e volven a ser aptos para o consumo. Pero claro, hai que facer unhos controis para saber cando eses moluscos pois teñen que permanecer no mar porque son perigosos para o home. Como é un día calquera, hoxe, mañán ou pasado, do previsto, non do imprevisible, da rutina diaria para o seu equipo e tamén para a directora? Bueno, o primeiro é que hai unha programación de mostraxes que xa queda feita do día anterior e que en moitos casos, bueno, está sempre disponible na páxina web. Entón, a primeira hora da mañá, pois, o equipo de mostraxe, bueno, colle as etiquetas, colle as bolsas, colle o material de mostraxe. Sale ao mar. Bueno, vai cas furgonetas ata os muelles, sae ao mar nos barcos do sector bateiro, recolle as mostras, as etiqueta e as volve para o laboratorio. No laboratorio, mentras tanto, pois están en marcha todos os procesos de, por así decirlo, ir despertando os equipos, ou poñendo os equipos a punto, lavado de material, se non quedou feito do día anterior, controis de calidade, rectas de calibrado, ter os equipos a punto para cando cheguen esas mostras ir empezando o traballo manual de extracción e de procesado. Os tempos nos distintos laboratorios son distintos, é dicir, en biotoxinas todos os días se reciben mostras, en microbioloxía co carácter xeral luns, martes e mércores, nas outras unidades suele haber dúas tomas de mostra ao ano, porque os análisis son moi longos, entón as diferentes etapas son as que levan o día a día do traballo. De cando en vez temos auditorías da Entidade Nacional de Acreditación. Eu como directora, bueno, moitísimo correo electrónico que de algún xeito vas
distribuindo reunións que temos cos xefes de unidade, o tema das compras, o tema de xestión de contratos, o tema de persoal. O tema de persoal é un tema que leva moito tempo. A ver, somos 88 persoas, 88 traballadores, entón iso, claro, iso ten moita casuística, afortunadamente podemos cubrir as vacacións, as baixas, entón iso nos permite ter, digamos, unha estabilidade nese sentido, ¿no? Pero todo eso, bueno, pues leva tempo, o día a día leva moito tempo. Bueno, onte estamos tendo moitas visitas, onte tivemos unha visita dun máster universitario, temos planificadas máis visitas agora cara a final de curso de centros de ensino. Bueno, todo isto leva tempo a atender os medios de cando en vez, sobre todo cando hai toxinas. Parece que só traballamos cando hai toxinas, cando, bueno, é un control que é de todo o ano, claro, que supón unha garantía para o consumidor. Logo iremos entrando máis en detalle. Desas 88 personas, cantos investigadores, canto parte administrativa e principalmente sodes maioría femenina, non? Bueno, na administración somos maioría femenina, sí, a verdade eu non o teño avaliado, pero eu creo que hai como un 15% ou 20% de homens, non máis. Bueno, a distribución a nivel administrativo, pouca xente, non chegan a 10. Logo eu penso isto como unha pirámide, hai moitos auxiliares e analistas de laboratorio, e logo xa hai titulados superiores e xefes de unidade. En total, titulados superiores e xefes de unidade, pois creo que, estou falando así, seremos outros 20 entre e o resto, bueno, pues 20, 10 e o resto son analistas de laboratorio e auxiliares de laboratorio. Vostede foi ao Parlamento a primeiros de abril, creo que foi o día 1 ou o día 2, e na Comisión de Pesca do Parlamento dixo: non hai ría máis estudiada que a de Arousa. E esta que importancia ten? Sí, a ver, por que dixen isto? Bueno, a ría de Arousa é a ría que ten máis bateas, máis de 2.500 bateas, 2.500 bateas están na ría de Arousa, é a ría que ten máis produción, máis bancos marisqueros, máis cofradías, máis produción. Por lo tanto, lóxicamente, é a ría que nos analizamos e estudiamos máis. Entón, non tanto puntos de control de biotoxinas, que os hai, puntos de control de contaminantes microbiolóxicos, que os hai, tanto para mesión en batea como para moluscos infaunais, e outro similar para contaminantes químicos. Pero é que, ademais, hai unha parte da que aínda non falamos, que é o Observatorio Costeiro da Xunta de Galicia, onde temos 43 estacións oceanográficas, das que eu penso que case a mitade están na ría de Arousa. Temos, ademais, 2 estacións automáticas neste momento na ría de Arousa, a Boia de Ribeira e a plataforma de Cortegada. Isto que quere decir? Isto, as estacións oceanográficas son estacións onde físicamente non hai nada, pero cando son cordeadas xeográficas, cando o barco fai as campañas semanais e pasa pola estación, é onde toma as mostras e os datos, porque se baixa un aparello que se chama CTD, conductividade, temperatura e profundidade das siglas en inglés, e vai tomando datos ao longo da columna de auga, temperatura, salinidade, pH, presión, oxígeno. Na mesma coordenada. Sí, no mesmo punto fai como, bueno, fai perfil, o que chamamos perfis verticais, pero iso é unha medida discreta, semana a semana. Sin embargo, estas 2 estacións que están, como dixen, na Boia de Ribeira e na plataforma de Cortegada, están medindo de xeito continuo cada 10 minutos. Na plataforma de Cortegada a 2 profundidades diferentes. Eso, claro, eso permite tener un montón de datos moi importante. E, ademais, estamos implementando para as aguas que lle chamamos someras, as pouco profundas, onde están os propios bancos marisqueiros, medidas tamén de xeito continuo. Estamos instalando un proxecto chamado Redecos dentro do programa Redemar. Aí estamos instalando unha serie de sensores que quedan fixos en nunhas estacas ou nun soporte fixo e que están medindo tamén temperatura e salinidade cada 10 minutos e de xeito continuo. E temos unha instalada en Carril. Por eso, por todo ese conxunto de estaciones, decía
como ten que ser, que a Ría de Arousa é unha das máis estudiadas do mundo. Desde canto tempo fai que vostedes teñen estos medidores e estos datos? Bueno, se foron poñendo pouco a pouco. As estacións oceanográficas empezouse a serie no ano 93. Por tanto, estamos falando de series históricas que xa teñen unha maioría de idade. 30 anos. Sí, xa é importante. O tema das estacións automáticas empezáronse a colocar, eu penso que no ano 2007. E a estación desta de Redecos en Carril se instalou a finais do ano pasado. Entón, bueno, vamos pouco a pouco. Bueno, todas as estacións de monitorizar o que chamamos biota, é dicir, mexillón ou moluscos, esos están monitorizados, pero dende algúns desde os anos 80 e de primeira da década do 90. Que lecturas fan desos datos e que variacións teñen os datos e se teñen algunha resposta ou se poden dar algunha resposta á falta de produción que ten o sector principalmente de acuicultura e marisqueo? Bueno, a ver, é unha pregunta complexa, Xa. pero vou responder. Os datos de temperatura e salinidade, por exemplo, na estación de Cortegada, nos serviron moitísimo, nos sirven moitísimo e nos serviron moitísimo cando a finais do ano 2023 houve uns episodios de choiva, creo recordar, non sei se foi a mediados de setembro, mediados de outubro, mediados de novembro. Pero claro, aí o que se ve nesas gráficas que están abertas, é dicir, que é unha páxina web que está aberta a todo o que queira consultar, pois o que se ve é que o descenso de salinidade, tanto en superficie como en fondo, era tal que nin siquiera cos picos de marea superaba a salinidade de 10, que é como unha salinidade crítica. É dicir, que eses aportes de auga doce, pois evidentemente baixaban a salinidade e evidentemente eran motivo para provocar mortandades. Vale. Bueno, as series históricas o que están vendo é que si que hai unha baixada de pH, o que se chama unha acidificación. Claro, a acidificación é importante para os moluscos que se protexen con cunchas. É máis importante nos estadios larvarios, nos que os alevíns están precisamente... Entón, bueno, eso pode ser un motivo, pode ser, evidentemente, algunhas especies e vai afectar máis que outras, pero eso pode ser, non? Do resto dos parámetros, en principio non estamos detectando nada extraordinario. Que se poida argumentar como, que se poida buscar como causa. Que se poida buscar como causa. O que sí tamén é importante é que, e onte o poñemos ademais en valor nunha visita que tivemos, no caso dos moluscos, no caso dos contaminantes químicos, o método é en seco. Iso que quere decir? Iso quere decir que os moluscos non se trituran e se destruen, sino que se liofilizan, se lles elimina a auga, e logo, unha vez que quedan secos, se trituran nun molino de bolas, e ao final o que temos é un pó seco e, polo tanto, estable, si se conserva adecuadamente. Co cal quere decir que temos testigos de mostras de moluscos dende a década dos 90. É dicir, que si agora fora interesante pois buscar determinado composto, bueno, pois temos aí material para poder indagar nel. Eso é importante tamén. E o mesmo pasa cas preparacións histopatolóxicas. As preparacións histopatolóxicas que sirven para detectar enfermedades dos moluscos, xa non risco para o consumidor, non, sino enfermedades que podan acabar ca población de moluscos. Sí, bueno, esa é outra parte, claro. Claro, esa é outra parte moi importante. Aí o que se lle fai aos moluscos é similar ás biopsias que se fan aos humanos. Claro, entón se cortan os tecidos e ao final o que queda son preparacións histopatolóxicas en parafina, en disolventes, que esos son estables de por vida. Claro, de por vida. Entón, bueno, se o día de mañá pois hai que retomar algunha mostra e ver se hai algún tipo de parasito que pasase desapercibido ou calquera cousa nova, bueno, pois están aí as preparacións. E dende o Instituto Tecnolóxico para o Control do Medio Mariño, hai respostas ou hai sendas, un camiño, un norte no que, digamos,
apuntan hacia unha dirección, hacia unha causa ou multicausa ou multifactorial de por que hai baixada de produción. E esta situación tal e como está e a preocupación no sector que ten todos os días. A ver, máis alá do que comentei, nos digamos que todas as nosas analíticas, os datos, os análisis, bueno, están públicos, están disponibles a disposición do sector, claro. Pero ademais, bueno, de esos datos se nutren moitísimos equipos de investigación. Claro. É dicir, estamos recibindo cada ano en torno a 50 peticións de datos. É dicir, que neste momento, sobre todo tamén, ca ferramenta Redemar, hai moitísimos equipos das 3 universidades traballando cos datos que ustedes aportan. Cos datos que nos aportamos, entre outros, claro, ¿no? Xa. Para tentar avaliar ou coñecer por que se dá esta baixada de produción. Porque é xenérica, é dicir, non é só... A ver, é verdad que hai especies que aguantan un pouco máis, pero é xeralizada de toda Galicia, da zona norte, da Cidade de Arousa. Entón, bueno, está aí, non é fácil. Aínda que estudiemos moito o medio mariño, hai que pensar que o medio mariño, outro día o comentaba un compañeiro, é como se estiveramos mirando por unha rendixa. O sea, estamos vendo pouquiño, comparado, por exemplo, coa atmósfera, os modelos atmosféricos se corren ata 2 veces ao día, os modelos hidrodinámicos se corren unha vez ao día. Entón, bueno, aínda queda moito por coñecer e por saber, evidentemente, moitas respostas que dar. E logo volveremos a eso, pero antes de cantas ferramentas, canta tecnoloxía, metodoloxía cambiou nestos 30 anos do Centro de Control do Medio Mariño ao día de hoxe? Bueno, cambiou moito porque evidentemente os equipos instrumentais cambiaron moito. Pensemos só nos vehículos, é dicir, pasamos a vehículos eléctricos, non? Pero eu chamo quizá a atención sobre tres. Un moi importante foi o método do bioensayo. Pasar do método do bioensayo a métodos químicos para o control de biotoxinas. Estará pensando o sector cando había que poñer o rato, non? Claro. O sector do mexillón. Eso foi un salto importante que tivo sus controversias. No momento, sí. No momento, claro. Xa non vamos a entrar en eso. Outro salto importante que tivemos foi ca metodoloxía de metais pesados. Pasamos de técnicas monoelemento, é dicir, ir vendo metal a metal, a técnicas multielemento, onde nunha mesma mostra podemos ler os 9 metais que analizamos. Outras técnicas foron para compostos organoclorados, bueno, pois pasar de gases, de cromatografía de gases con captura electrónica a cromatografía de gases masas, que é unha ferramenta moito maior. Tamén se pasou os equipos de extracción tradicionais, SOSLED, aínda que os sigue habendo, bueno, pois agora xa hai equipos automáticos que fan eso. Tamén se pasou moito a robótica. Temos equipos de robótica no laboratorio de biotoxinas, porque claro, son moitas mostras as que analizamos o día. Ter que, por exemplo, andar controlando ou axustando o pH mostra a mostra, bueno, pois se tes un equipo que che fai sempre da mesma maneira e que te deixa persoal desatendido para poder facer outras tarefas, pois eso quizás son os, así que me lembre agora mesmo. Digamos que a inteligencia artificial está axudando tamén moito nesto, non? O análisis de datos, non? Eso sí, a inteligencia artificial está axudando no análisis de datos, efectivamente, aí tamén. Na comparativa, non? Estamos falando de 80.000 analíticas ao ano? Sí, non é fixo, pero sí. Bueno, nese entorno. Claro, contando entre os ensaios oceanográficos, fitoplancton, nutrientes, carbono orgánico disolto, e xa os análisis en biota, é dicir, biotoxinas, microbioloxía, viroloxía, contaminantes químicos, histopatolóxicos, sí, baixamos de 80.000, sí. Vostede, cando escoita algúns colectivos que falan de que a ría de Arousa está contaminada, vostede que pensa? Bueno, a ver, a ría de Arousa non está contaminada, estamos botando mal sobre o noso medio de vida. En xeral,
Se nos miramos contaminantes químicos, en Galicia non hai grandes problemas de contaminantes químicos. Pode haber problemas con algunha especie en concreto, como pode ser o reloxito, ou como pode ser a volandeira na ría de Vigo, pero non é o caso da ría de Arousa. Si falamos de contaminación microbiolóxica, en xeral están mellorando as zonas de clase A, que son as mellores, o porcentaxe de zonas de clase A duplicouse. E o porcentaxe de zonas de clase C, que son as peores, reduciuse a mitad. É dicir, que a contaminación microbiolóxica está mellorando, é dicir, menos contaminación microbiolóxica. Por lo tanto, temos análisis todas as semanas, é unha mágoa que se diga eso porque non é verdade. Ou polo menos non temos datos de decir que temos este contaminante que está aumentando. Bueno, pois non é o caso. A verdade é que non é o caso. A veces queremos ver temores e queremos ver cousas futuribles, pero a día de hoxe o que temos é unha ría con produción, con zonas de produción moi... Somos zona champion no mundo en producción e en analítica e en garantía de calidade, como vostedes, como Instituto para o Control do Medio Mariño, estamos no mesmo nivel champions, é dicir, estamos nos primeiros postos do mundo. Estamos, pero é que temos que estar, é a nosa obriga, claro. Pero estamos. Vou poñer un exemplo. Somos Laboratorio Nacional de Referencia de Biotoxinas. Recibimos mostras de outras comunidades autónomas que non teñen un laboratorio como o noso e que nos las mandan a nós para analizar. Participamos e nos requiren para grupos de traballo da Unión Europea, para seminarios de formación a inspectores e profesionais de outros países, nos requiren da DGF. A DGF é o que antes era a Oficina Veterinaria e Alimentaria da Unión Europea, é dicir, as inspeccións comunitarias que fan inspeccións para verificar o cumprimento da normativa europea tanto en Estados miembros como en países terceros, vale? Bueno, pois o ano pasado eu estive en Nova Zelanda, precisamente nunha auditoría, neste mesmo mes unha persoa do laboratorio vai a ir ao Reino Unido, é dicir, nos requiren para eso. Complexo ningún. No, todo o contrario. Nin a nivel... Pero, a ver, nin complexo nin soberbia, quero dicir, temos que selo, sí. Temos que selo porque temos un sector detrás que o require. Claro, eu estive en moitos países e hai países onde se aparece toxina se pecha toda a bahía. Claro, nós, se aparece toxina no Mexilón, bueno, pois pechamos esa zona, pero vemos como están a Meixa, o Berberecho, a Navalla, se esos están ben, se deixa claro. Comercializar. Incluso dentro da mesma zona de produción, ás veces facemos subdivisións. Bueno, pois esta zona está afectada, pero de aquí para aquí parece que non chegou... De aí cando se fala de... subdivisións ou de polígonos de bateas, que son unhas sí e outras non, non? Claro, efectivamente. E son temporais, porque dependendo como vayan as corrientes, incluso as mareas vermellas non son só vermellas, non? Bueno, as mareas, en realidade, a maioría das mareas tóxicas non son vermellas. Está mal chamado vermellas, o sea, o gallá fosen vermellas, porque eso sería moito máis fácil de controlar, pero non, o que sexan vermellas ou de outro cor, pois depende dos pigmentos que teñen estes dinoflaxilados. Claro, se hai unha concentración grande de dinoflaxilados con pigmentos, pois se pode haber unha discoloración. Pero se non hai esa concentración ou esa discoloración, non impide que estemos a falar de dinoflaxilados tóxicos. A maioría das mareas tóxicas en Galicia non son coloreadas. Cando falamos de biotoxinas para o consumo humano, non? Sí, claro. Porque para os mexillóns, se vamos a adentrarnos nos mexillóns, e vostede decía antes, os mexillóns filtran toda a auga e o fitoplancton e toda esa... o que este, digamos, que flotando na auga, os microorganismos o filtran e iso é, pois para eles tomar unha mariscada, como para nós, non? Bueno, efectivamente, eso forma parte do alimento, o fitoplancton é a fonte principal de alimento. Claro. A cuestión é, vostedes salen mañán a facer a analítica, chegan ao laboratorio e atopan certa densidade ou uns valores altos en marea roxa no polígono de non sei que.
canto tempo tarda en ter o sector e ustedes colgalo esos datos na web e que se pecha a extracción nese sector, de bateas ou do que sea? Vale, vamos a poñer o exemplo de que nos... Salen hoxe, mañán? No, saímos hoxe. Vale. Saímos hoxe. E hoxe empeza o ensayo. Entón, poden ocurrir dúas cousas. O millor xa pola tarde temos algún avance. E se temos algún avance que nos indica que vai estar preto ou por enriba do límite legal, xa podemos tomar decisións hoxe mesmo. Faríamos un peche cautelar. Pero no normal dos casos sería o día seguinte. Claro. O día seguinte se pechan todos os ensaios, falamos de biotoxinas, entón o que supera o límite legal se pecha o polígono. Se pecha o polígono quere decir que se emite unha resolución de que non se pode sacar nada dese polígono. Esa resolución é inmediata, é dicir, no mesmo momento que se asina, incluso antes de que se asine, xa está na web. E no momento en que se asina, hai un informe que chamamos informe de estado de zonas que lista todos os polígonos e xa aparecería pechado o que ten que estar pechado. E iso como chega ao sector? A través da web? A través de avisos, alertas? Vale, eso chega ao sector primeiro na web e segundo a través de un servicio de aviso rápido por correo electrónico. Ajá. Que vai a máis de 540 destinatarios, a todo o que o pide. É dicir, é o sector, a prensa, son os veterinarios oficiais, claro, as cofradías, a todo o que o pide. Co cal teñen esa resolución de carácter inmediato. Pero para garantía do consumidor, porque claro, a pregunta sería, claro, pero pechas mañá, pero que hoxe... Eu cominos. Eu cominos, claro, eu cominos difícil, porque moitas zonas son zonas Bs, hai que pasalas por depuración. Pero eu comín hoxe mexillóns, non ten nada que ver. Vale, entón, que pasa? Cando nos facemos ese peche, se bloquea a emisión de documentos de rexistro. Os documentos de rexistro é como carné de identidade. O carné de identidade que sempre acompaña os lotes de moluscos, o sea, non poden ir documentados. Entendido. Se bloquea a emisión e o sistema di, espera, dime, faime unha lista de todos, recopila todos os documentos de rexistro que se emitiron desa zona desde as 0 horas do día de onte. Entón, que pasa? Esa información se manda aos veterinarios de saúde pública, o Servicio de Gardacostas de Galicia, co cal eles saben a que empresas foron esas partidas. Como as empresas teñen que ter un plan de análisis de peligros e puntos de control crítico, teñen que ter, e o teñen inventariado, como que se hai un peche de biotoxinas, a miña produción do día anterior ou ben a devolvo ao mar, ou ben a analizo, ou ben a destruyo. Esa é un pouco a garantía... Ou a depuración, non? Non, porque a depuración non elimina as toxinas, eso ten que quedar claro. A depuración elimina a carga bacteriana, pero as toxinas, gallá, claro, entón teríamos xa a solución, pero a depuración non elimina as toxinas. Pero claro, como a maioría das zonas son de clase B, teñen que pasar por depuración, polo tanto estamos a tempo. Estamos chegando antes de que eso chegue ao mercado. Claro, e esa é a garantía, un dos procesos de garantía, a trazabilidade da extracción, da batea A e o bateeiro tal ou a empresa B, non? A toma de decisións é moi rápida, é dicir, ás veces... Pero ten moita responsabilidade. Claro. Porque influye moito na economía e no procedimento. Pero eso non o podes pensar. Xa. Se o pensamos mal. No. E aí hai que facelo dende o punto de vista de a garantía da cabeza, non do corazón. Porque podemos estar falando, e moitas veces falamos, de que hai que pechar polígonos en fechas claves, como poden ser as navidades, ou como poden ser fechas de, lóxicamente, importantes para o cartillo, non? Sí, pero claro, tamén hai que pensar que se hai calquera incidente no mercado, eso é un desprestixio... E as causas que poida haber. Claro, para todo o sector e para toda a cadea que vai detrás incorporada. Claro, de aí a responsabilidade, de aí a, digamos que, a
a metodoloxía que ten que ser infalible, claro. Sí, hai unhos límites claros, si se superan hai que pechar as zonas, incluso antes de que se superen, si vai incrementándose, se fan moitos peches cautelares, precisamente para adiarnos un pouquiño a eses niveis de toxicidade elevada. En que proxectos están baraxando, estudiando, traballando ahora para, bueno, para que poidamos ter, que nos quedan menos de 5 minutiños, isto corre máis que do que a ver, parece. actualmente hai activos 14 proxectos de investigación, 4 con fondos europeos, 5 con fondos nacionais, 4 totalmente financiados cos fondos da comunidade autónoma, e un que é o Programa de Ciencias Mariñas de Galicia, que ten financiación tanto española como galega. Como pode orientarnos a donde van destinados esos estudios? Bueno, digamos que a maioría, moitos temas de cambio climático, moitos de temas de contaminación, algún de temas de toxinas, de metais, pero principalmente, digamos que contaminantes químicos, esas son as grandes temáticas. Por exemplo, estamos traballando cos aditivos dos plásticos, estamos traballando cos residuos de caucho, a nivel de contaminantes químicos que están, digamos, estamos traballando con temas de contaminación accidental por gases, por sustancias gaseosas, non por hidrocarburos, sino por gases, por químicos. Bueno, se está traballando tamén en temas de toxinas, en transformacións de toxinas. Bueno, a verdade é que é un bagaje importante. Bueno, vostede tamén anunciaba que a estación de seguimento para a ría de Noia, non? A implantación de unha nova estación, non? Sí, bueno, dentro desta rede de augas someras queremos implementar neste ano, xa se instalaron 4 en Carril, en Miño, en Anllóns e en Cedeira. Na ría de Noia é unha ría importante onde tamén pode haber descargas fluviais e queremos tamén instalar outra. O mesmo que no fondo da ría de Pontevedra, Barqueiro é outra das zonas onde queremos... Entón, dentro dese nova rede de estacións en continuo que miden temperatura e salinidade, pero un metro por encima do fondo mariño, que é precisamente para avaliar esa temperatura e salinidade que está preto dos bancos marisqueiros para poder avaliar os impactos e predecir tamén se hai algún tipo de alteración. Xa. Para logo poder tomar medidas. E a colaboración entre o resto dos centros que teñan que ver co medio mariño, dende o CSIC a... Sí, a ver, aí hai moitísima colaboración, non? A colaboración é moi boa. A nivel, digamos, Xunta de Galicia, nos colaboramos moitísimo con CETMAR e con Meteo Galicia e, por suposto, co Centro de Investigacións Mariñas, pero dentro deste programa que comentaba de Ciencias Mariñas, que ademais coordina o CSIC, o coordinador principal é do CSIC, que hai coordinadores da Universidade de Vigo e do CETMAR, estamos traballando con moitísimos investigadores da Universidade de Coruña, da Universidade de Santiago e da Universidade de Vigo. A ver, en eso a ciencia ten que ser aberta e temos que ser todos... Estamos cerca de encontrar unha solución? Ogallá, pero me quedo aí. Pero hai que seguir traballando. Sí, non será por... A ver, hai moitísimos equipos afondando neso. Que pasa? Que o tema do cambio climático non o vamos poder evitar. As medidas de concienciación, cada vez temos máis plásticos, cada vez xeramos máis CO2, é dicir, a nosa vida se nos fai máis cómoda, eso, ao final, o medio marino o sofre. Eso, non digo que eso sea unha das causas, pero evidentemente eso é un factor importante. Señora Salgado, temos que axendar máis entrevistas como esta e poder falar de todo isto, pero foise o noso tempo. Ten a última intervención, un minuto para dicir o que vostede queira ou que eu non lle preguntín neste pase por esta edición do programa Falimos. Pois non veña preparada para isto. Pero bueno, que lle gustaría decir ao sector ou digamos que... Bueno, a mí me gustaría decir tanto ao sector, ao consumidor, decir a todos os que nos escoitan,
que Galicia é bandeira en moluscos bivalvos, ten un sistema tamén bandeira de control e que poden degustar con total garantía os moluscos que chegan ao mercado polos canes reglamentarios. Poñer en valor eso creo que é importante, e que todos saquemos peito do que temos nas nosas costas e nas nosas rías, que a verdade é que é un orgullo e temos que poñelo en valor. Pues moitísimas gracias, foi un placer contar con vostede en esta edición. Hasta unha próxima ocasión, lle decimos moi boa noite e moitas gracias. Moitas gracias a vos. Nos vamos á publicidade da man dos patrocinadores, volvemos e recibimos a Ángel Moldes, alcalde de Pollo. Analizaremos a política municipal que se van a dar 2 aniños desta legislatura, así que non o perdan, dentro desta tiño volvemos. Programa ofrecido por Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. No mundo dos negocios, cada entrega conta. Galiport é o teu socio fiable para o transporte. Contamos con equipo especializado que garante as entregas seguras. Nos entendemos a importancia da túa carga. Confía en nós para levar ou traer as túas mercadorías. Galiport, a túa solución en transporte de confianza. Temos paixón polos nosos clientes. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Pois de novo, señoras e señores, estamos de novo con todos vostedes. Lle damos a boa noite e a benvida a Ángel Moldes, alcalde de Pollo. Moi boa noite e benvido, como estamos, señor Moldes? Boa noite, moi ben. Ven vostede de tapas ou xa se acabaron? Pois onte, decir, bueno, a gastronomía no noso concello continúa todo o ano, decir, por sorte temos un concello que non só se basa na época forte de verán, sino que por sorte funciona durante todo o ano. E, bueno, onte, pois, efectivamente, vimos de entregar nesa gala da hostelería do noso concello pois eses premios da segunda edición de Tapé Apoio, donde os resultados pois son increíbles. Es decir, desde poder ter apadriñando este Tapé Apoio a 2 estrellas Michelin, como pode ser o caso de Pepe Vieira e Pepe Solla, con un xurado tan importante e, sobre todo, o que se doblegou o que é o número de restaurantes e cafeterías, tabernas e bares que participaron, e por outro lado estamos falando de máis de 7.000 tapas que foron, en este caso, pois... que pasaron polo concurso. Exactamente, decir... Porque o resto... Sí, decir, e despois hai xente incluso que nos consta que de alguna maneira consumiron esa tapa e nin tan siquiera votaron, decir, que serían a maiores. Claro. É moi gratificante, sobre todo onte ver pois nesa gala como existe pois unha unión que era un pouco que se buscaba con esa clausura, con esa entrega de premios que se convertira nunha gala de hostelería onde estaban invitados pois os propietarios dos hotéis, os propietarios das, en este caso, dos establecementos participantes, pero tamén aqueles que non participaron e todas aquelas persoas pois que de alguna maneira recibiron os premios. Era moi bonito ver ese ambiente, decir, onde existía unha colaboración entre a administración, entre os autónomos, entre os empresarios, que sexan
os hoteleiros tamén os que cedan e as empresas locais, como pode ser o caso de Freud, Pescamar, as navieiras, que sexan os que eles mesmos cedan eses premios, máis de 7.500 euros en premios, que se di pronto, pero é unha cifra moi importante, e creo que eso o que ven a demostrar é que o que nos considerábamos no seu día, cando estábamos na oposición, que era algo importante a facer no noso Concello, pois os resultados aí están, e na segunda edición creo que o Tapea Poio é, e isto non di o alcalde de Poio, sino que o di, por exemplo, o director da Escola Superior de Hostelería de Galicia, uns dos certames de Tapea de toda Galicia máis importantes polo número de participantes, polo nivel das propias tapas e, sobre todo, pola implicación que existe en todo o tecido. O que se buscaba con este evento é, primeiro, buscar un desarrollo socioeconómico do noso Concello e o que nos planteamos sempre, que non sexa no suyo e agosto, que por sorte xa o Concello funciona de por sí, sino que sexa durante todo o ano. E por eso se dixe o mes de maio como referente, está consensuado co sector, se vai a manter para esa terceira edición e creo que despois dos resultados deste ano, creo que o que hai que facer é pois eso, seguir mellorando e sobre todo consolidando pois algo tan importante como é no noso Concello a hostelería. Hostelería e gastronomía que, bueno, pois é produto kilómetro cero, o produto mar, o produto da horta, o produto do lao, vale? Por seguir un pouquiño xa, e logo metémonos, bueno, no análisis da política, pero podíamos seguir un pouquiño no rango do turismo, ou no sector turístico, en todo o entramado que leva e os seus sectores, porque xa vostedes en Fitur xa fixeron, digamos que, un espacio propio de Pollo para axudar ou promocionar incluso esta cultura gastronómica, non? A ver, nos desde a nosa chegada ao goberno tiñamos algo claro que o feito, por exemplo, de Fitur, que é un dos maiores escaparates que hai a nivel internacional no mundo do turismo. Si que é certo que o anterior goberno, pois, na feira, pois estaba, pois, en este caso, pois, con uns folletos e demais. Nos, a sorte que tuvemos ao primeiro ano é buscar esa colaboración con outras administracións. O primeiro ano que chegamos ao goberno xa podemos ter en Fitur unha das presentacións máis potentes que existiu, e isto non di o alcalde de Poio, sino que o di a propia organización de Fitur, que foi considerado unha das mellores presentacións que se fixeron na propia feira. E xa nesta segunda edición, pois o que buscamos xa foi, en este caso, pois ter xa o que é un stand e publicidade permanente na propia entrada, que por sorte foi un acerto, porque as entradas de televisións, tanto a nivel nacional como internacional, a maioría deles utilizaron o fondo do noso Concello cando es facían as súas, en este caso, as súas retransmisións ou os seus directos, e para nós é fundamental. É dicir, nós tiñamos claro que os sectores fundamentais do noso Concello, pois temos o mar, que é un sector imprescindible, estamos falando de ter máis de 500 mariscadoras e mariscadores no noso Concello, bateeiros, mariñeiros, logo para nós é importantísimo, o turismo fundamental, e aí estamos traballando, é dicir, son piares fundamentais, e eso se relaciona con todo. Nos, por exemplo, na oposición tiñamos o noso compromiso que unha vez chegado ao goberno a buscar solucións á falla de estacionamento. O noso compromiso era, no primeiro mandato, conseguir máis de 1000 plazas. Eso o conseguimos nos 2 primeiros anos, xa non é que vayan a esperar a rematar o mandato, sino que nos, en zonas como pode ser, por exemplo, o caso de Samieira Covelo, que había unha problemática importante, fomos quen de negociar cos propietarios e habilitar para a xente que vai ás praias, para os veciños, que son que máis nos preocupa, para os visitantes, para nutrir a propia hostelería, pois unha zona céntrica e moi ben, en este caso, adaptada para crear novas plazas de estacionamento no Covelo Samieira. Na zona de San Salvador, no entorno de Anafáns, pois no entorno de, en este caso, pois duns dos referentes dos centros de saúde do noso Concello, pois temos unha parcela onde entran máis de 300 vehículos que fomos quen tamén de negociar e conseguir esa parcela. E moi preto dali, na antigua finca de Coca-Cola, na Rúa Baliña, onde nunha calle que viven máis de 1500 veciños, pois fomos quen de chegar a un acordo cunha promotora que no seu día, cando construe, eso vai a ceder como zona verde, pero, mentras tanto, fomos quen de firmar un convenio e facer outra bolsa onde todos os días incluso funciona como estacionamiento disuasoria aos veciños do noso Concello que van a traballar a cidade, a Pontevedra, pero estamos falando de máis de 400 vehículos que entran nesa parcela. E xa despois, o que nos entendemos como o aparcadoiro Estrela, que foi conseguir na parroquia de Combarro, é dicir, hai que recordar que estamos falando do segundo lugar despois da catedral máis visitada de toda Galicia, pois fomos quen de conseguir máis de 7.000 metros de aparcamento, ademais de firmar un convenio con Portos de Galicia para poder utilizar o propio Porto da Canteira.
E un estacionamiento que non está pensado só no Brán, decir, porque está no centro do que é a Rúa Maceira, preto do que é o centro de saúde, preto dos supermercados, preto, en este caso, dos bancos, e que fai uso non só os veciños de Combarro, sino que fan uso todos os veciños do Concello de Poio, porque para facer as súas xestións, para ir ao centro de saúde, pois fan uso dese aparcamento que, repito, estamos falando de máis de 7.000 metros, que desde aquí quero agradecer aos seus propietarios, decir, no seu día, pois, inda hai xente, incluso a propia oposición, que nos criticaba porque íbamos a pagar eses alquileres deses terreos. E eu o que lle digo aquí, que ademais de pagar eses veciños, eu lle dou as gracias, porque gracias a eses veciños que tuveron a vontade de poñer a predisposición, a disposición eses terreos, pois todos os veciños do Concello de Poio e visitantes, pois agora podemos disfrutar dun estacionamento situado de forma estratégica e que son máis de 7.000 metros que estamos aportando para dar unha solución a unha demanda histórica que era a falla de aparcamento no que era a zona de Combarro. E iso era o compromiso, 1.000 en toda a legislatura e en menos de 2 anos pois superamos as 1.000 prazas. E seguiremos traballando, é dicir, seguiremos con convenios e temos máis zonas onde hai que solucionar isto, como pode ser o caso de Campelo, como pode ser tamén zonas onde se vai o marisqueo, que tamén queremos ampliar esas zonas de estacionamiento, porque entendemos que hoxe en día o ter unha boa zona de estacionamiento é algo fundamental para que o teu concello siga crecendo. E iso se fixo con moita negociación. Estamos, no caso de Combarro, estamos falando que se di moi pronto de 30 propietarios, nalgún caso, algúns que residían pois en Nueva York, en Canadá, hubo un traballo tremendo de todo o equipo, decir, e en este caso pois se puxeron de acordo a todos esos propietarios que dependíamos duns des outros para poder ir avanzando neses terreos, e hoxe en día pois podemos ofrecerlle a todos os veciños pois en este caso máis de 1.000 plazas de aparcamento, que será o compromiso. Bueno, xa que estamos en Combarro, tamén hai melloras na conexión entre Casalvito e Pereiro e tamén da reforma da Casa de Combarro, non, para convertila en oficina de turismo, non? Mais que a nosa idea neste caso pois é existía pois un proxecto para a reforma do que era o antigo Ateneo. O que tuvimos que buscar primeiro foi unha ubicación para que tamén quero dar as gracias á asociación de esa predisposición a colaborar para desplazarse á Escola do Campo. Agora están nestes momentos facendo esa actuación de restauración por parte da Deputación de Pontevedra. E a idea é que se convirta nun espacio pois museístico, pois relacionado co mar. Falabas en este caso da conexión, da importancia, hai que recordar que a P808 é unha estrada que onde pasan 20.000 vehículos todos os días, donde nós, e aquí o digo, o decía antes na oposición e o manteño no goberno, a nosa aposta non é facer un corredor, é dicir, nós entendemos que é un problema o feito de que pasen 20.000 vehículos pola P808, pero tamén é unha oportunidade, porque o negocio que xeran eses 20.000 vehículos que pasan por este entorno é moi importantísimo para o desarrollo do noso municipio, e así o contrasta o número de negocios que existen ao redor deste vial. Que é o que tendemos nós? Que os viales alternativos hai que melloralos para ter, sobre todo en zonas complicadas como pode ser o núcleo de Combarro, ter alternativas para que a xente pois poda salvar esas retencións que poidan existir. E unha das primeiras prioridades pois era a conexión entre o Camiño da Bouza e o que é o Camiño Real ata Chancela Samieira, e nestes momentos se está actuando, saliu a licitación, a COPSA foi en este caso a empresa que ganou ese concurso, e con un convenio 50% Xunta, 50% Concello de plans estratégicos da Consellería de Presidencia, logramos esa financiación e estamos facendo pois un vial alternativo que estamos en este caso ampliando o máximo posible, con zoas exclusivas para peóns e tamén pois con esa, en este caso con esa, pensando no sostible, no medio ambiente, con un carril bici tamén para que todas esas persoas que queiran ir en bici pola parte alta de Combarro o poidan facer sin ningún problema. É un feito, é dicir, o que se pode ver non é opinable. Chegamos, en menos de 2 anos, unha das actuacións importantes, estaríamos falando pois dese vial. Xa estábamos tocando o Brán, praias, situación, limpeza, mantemento, bandeiras azuis, sendeiros azuis tamén, e xa metemos no paquete, porque senón vamos a ir mal de tempo, os camiños, o camiño do Padre Sarmiento pola costa, o camiño espiritual cos 2 centros máis importantes que é o Mosteiro de Poio e o Mosteiro de Armenteira, e metemos todo isto. Moi ben, pois nada, é dicir, nós, desde que chegamos ao goberno, a nosa intención foi traballar intensamente, é dicir, nós cando chegamos ao goberno, pois o anterior equipo de goberno, o tripartito, había perdido a bandeira azul de Siorto. Logo, o primeiro objetivo noso era recuperar, porque nos entendemos que as bandeiras azuis son distintivos de calidade e de excelencia.
Pois no primeiro ano, pois esa aposta concreta, estudiamos ben o que foron os resultados dos últimos anos e demais, nos presentamos, cumplimos os requisitos e recuperamos esa bandeira azul. Ademais de esa bandeira azul, apostamos tamén polos sendeiros azuis e presentamos pois 2 sendeiros, en este caso, pois unha no que é a Ruta do Laño e a Ruta dos Muiños de Samieira. E presentamos tamén e tamén foron otorgados. E este ano nos fixeron un examen desas bandeiras que conseguimos e deu aprobado e aí as mantemos. Creo que o importante neste caso destes distintivos de excelencia, ademais de conseguilos, é o feito de mantelos. É dicir, para todos os veciños que nos están vendo, o feito de unha bandeira ter un distintivo azul pois significa moitísimas cousas, pero tamén supón un gasto e unha inversión importante para as arcas municipais. Eso nos supón o feito de ter socorristas, o feito de ter unhas garantías de seguridade, de accesibilidade, e eso pois se fai diariamente. No caso do noso concello, hai que decilo, que as praias non é tan só unha preocupación para os visitantes, que tamén o é, pero tamén nos preocupan que os nosos veciños poidan disfrutar. Por eso xa levamos casi un mes coas nosas playas xa, cos servicios de mantemento, reposición de duchas, xa están colocadas as duchas, nos non esperamos a que vean os turistas, sino que xa os veciños que están indo nestes días de praia xa están disfrutando das duchas para dar os baños, en este caso cos movimentos de area, nas playas que as mareas, pois en este caso, pois os perxudican, e coa limpieza, coa maquinaria e co persoal xa traballando de forma intensa neses areais. Logo, o noso plantexamento é nos gustan que veñan os turistas, pero nos preocupan que os veciños e veciñas poidan disfrutar das súas praias. E por eso, neste mes de maio e neste mes de xuño, pois xa poden disfrutar plenamente con todos os servicios e garantías e cos traballos todos de mantemento. Eu creo que é moi importante o feito de ter unhas praias en boas condicións, uns sendeiros en boas condicións. Tamén hai que decilo, e aquí aproveito, decir, o Concello de Poio é un dos poucos concellos de todas as Rías Baixas que mantemos un servicio anual de desbroce. É dicir, no noso concello gastamos o ano máis de 800.000 euros de desbroce. E desde aquí tamén quero aproveitar e pedir disculpas porque o ano é o que é, dicir, chove, desbrozas e as 2 semanas está igual. É dicir, pero nos mantemos ese servicio porque creemos que é importante, que é un servicio mixto, é dicir, temos un contrato con unha concesionaria que fai anualmente pois todo ese servicio, temos outro, en este caso, pois un servicio que en colaboración coa Asociación Son 23, do que eu me sinto, en este caso, pois me resulta moi gratificante poder contribuir tamén coa gran labor que fai este colectivo e nos manteñen as zonas pois de menos dificultade, en este caso, pois en torno da Riboa, o Paseo de Lourido, a zona de Baixo do Ponte da Barca, a zona de Áncar, e despois tamén pois temos con outras empresas puntualmente pois os servicios de mantemento e tamén con operarios municipais. Que sucede? Que o noso concello ten unha realidade, ten kilómetros de viais, pero donde nos programamos, en este caso, para que o desbroce chegue a todos os lados. Pero repito, en moitos concellos o desbroce só se fai a partir do mes de maio. No noso concello os desbroces se fan todo o ano e por eso hai unha inversión importante e no capítulo nos presupostos máis de 700.000 euros se destinan ao que é o custe deses desbroces e dese mantemento durante todo o ano. Unha das estrelas é a Illa de Tambo. Cal é o plan de visitas para este ano? Bueno, pois a Illa de Tambo, nós desde que chegamos ao goberno, o primeiro que fixamos foi manter a coherencia do mesmo que dicíamos na oposición o mantuvemos no goberno. Eu nada máis chegar, xa anteriormente formábamos parte desa comisión de seguimento e nos reunimos, pois en este caso, cun dos colectivos que máis levaba traballado nesto e sabía, pois daquela, pois un redactor do que era o proxecto e unha serie de condicións. Nos reunimos con eles e o que dixemos é que nos entendíamos que se todos estábamos de acordo que era unánime, continuábamos co proxecto xa que existía anteriormente, co técnico que existía anteriormente e coas condicións que existían anteriormente. E iso que queremos manter. Logo, nós por eso pedimos un pouco de responsabilidade a todos os colectivos. Creo que sobra donde facer política no Concello, sobra, e creo que a Illa de Tambo ten que seguir sendo o que foi sempre, é dicir, que en este caso un orgullo para todos os veciños e veciñas do noso Concello. Temos que actuar con responsabilidade, é dicir, sempre todo se foi consensuando de forma unánime, e eu non entendo que exista algún colectivo e incluso algún partido político da corporación que o que antes valía cando estaba no goberno, resulta que agora, cando está na oposición, non vale. É dicir, nos fomos serios. O primeiro que fixemos foi reunirnos cos colectivos e o noso compromiso de manter os técnicos que existían no seu día e pois manter esa comisión de seguimento, e o meu compromiso é claro, é dicir, calquer actuación que se faga en Tambo ten que salir consensuada desa comisión de seguimento. E
todo aquilo que non teña un consenso ou unha maioría da comisión de seguimento non se vai a facer. Logo, creo que máis democrático non se pode ser. Logo, eu o que pido é eso, que actúe todo o mundo con responsabilidade, que sobra donde facer política, que aparten do conflito político o que o interés que pode existir por a illa de Tambo e que demostren con responsabilidade que o que realmente lle interesa é que esa illa se converta no que xa é, que é pois un tesouro de todos os veciños. Existe un compromiso ahora por parte da Consellería de Cultura para empezar con unha excavación arqueolóxica para dar outro interés patrimonial a esa illa, e aí seguiremos. Sobre todo, o que máis nos preocupa é seguir con ese respeto polo patrimonio, por ese respeto do sostible, do medio ambiente, e aí vamos a seguir traballando. E o bosque de secuoias máis grande e máis importante de Europa, secuoias roxas, que hai que matizar isto. Moi importante. No Castrove, fai uns 32 anos que se plantou eso, e que ademais, hubo un homenaxe e un recordo a Manuel Viéitez, que foi un dos destacados impulsores deste bosque. Como está, que importancia ten, e que importancia ten non só para nós e para moitos de aquí, sino a nivel internacional, non? Sí, é dicir, moitas veces isto sucede que ao vivir nun entorno non valoramos realmente o que temos, é dicir, o bosque de Colón, que como así se chama e como parecía que facía un tempo que parece que se evitaba chamalo polo nombre, é dicir, o bosque de secollas, sí, o bosque de secollas, pero o seu nome é o bosque de Colón. En homenaxe. É tal cual, é dicir, a importancia que ten é primeiro que é o que representa, é dicir, no seu día foi un acordo unánime tanto no Congreso como no Senado dos Estados Unidos, cando o profesor McElroy ese estudio do terreo, e aí dixo que no Castrove era onde tiña que facerse esa plantación. Tuvemos a sorte que nos visitou e quiso estar nesa homenaxe a Manuel Viéitez, decir que era un axente forestal cunha sensibilidade especial para este bosque, e creo que outro día pois lle fixemos un homenaxe moi sentido con toda a súa familia, coa propia presencia do propio profesor, con máis de 91 anos que quiso estar aquí viaxando coa súa muller, e creo que eso representa pois o que é un pulmón no Castrove, o que representa en este caso, decir, todo ese bosque de Colón, ese bosque de secollas, e sobre todo temos que ser conscientes de mediáticamente o que supón, decir, cada vez son máis os medios internacionales que recollen a información sobre este bosque e sobre todo o seu significado e o nexo de unión, pois que en este caso que demostra o feito con o Estado español, con Galicia, con Pollo, con Estados Unidos. Por eso nos seguiremos nesa labor de colaboración co propietario do bosque, que son a propia Comunidade de Montes de San Xoán, e para nós seguirá sendo un referente, un símbolo do noso concello. E servicio de... Bueno, antes do servicio de auga, como está, minuto de resultado do Parque Empresarial de Fraga Moreira. En que fase está e como está e cando... Ben, decir, nós tamén unha das prioridades deste goberno pois era o polígono de Fraga Moreira. Levamos traballando en isto, decir, moi intensamente, decir, o primeiro que foi facer un cronograma coa propia Consellería e a partir de aí pois traballar en garantizar, por exemplo, de onde se iba, en este caso, a surtir a súa auga, que iba a suceder co saneamiento, hacia onde iba a vertir. Logo, todos esas son respostas que hubo que dar para poder formar un documento e que próximamente xa foi emitido para informar medioambientalmente pola Xunta, será exposto públicamente e dar un paso importantísimo para camiñar hacia de adiante e poder xa que se son realidad. E a mí me gusta moito sempre unha frase que di a propia conselleira: xa non considera un polígono industrial de Pollo, sino que é un polígono industrial para a comarca de Pontevedra. Eu creo que vai ser un motor económico moi importante para o noso concello, tanto na implantación de, en este caso... Isto leva moitos anos co proxecto, dando voltas. Tal cual. Eu creo que foi un acerto por parte da Xunta de Galicia tamén o feito de que non hai a necesidade de desarrollar todos os viais. Con estes plans de urbanización novos, o que fai a Xunta é crear o que son os viais estruturantes, os importantes, e a partir de aí, según a demanda que exista, para que non exista a necesidade de poder desfacer viais e demais, según a demanda das empresas que se queiran incorporar, que se queiran implantar, o que se vai facendo adaptación a eso. Logo, nós o que queremos é seguir traballando, seguir dando pasos para que en pouco tempo pois esa é unha realidade, pero hai que darse conta que aquí hubo que solucionar problemas que históricamente non se daba resposta. Por eso, cando falabas do contrato da auga, unha das importancias que ten ese novo contrato da auga, que ese contrato da auga garantiza máis de 15 millóns, máis de que se di moi pronto, vai ser a maior inversión histórica do noso concello, máis de 15 millóns de euros en obras de saneamiento e de abastecemento. E unha das obras que... Unha mellora na rede. Claro, unha das obras que leva son uns depósitos no que son, en este caso, pois no alto do Sartal, na Zapata, que vai a parte de permitir que non teñamos que comprar
como atado agora, casi o 70-75% da auga que se consume no noso concello hai que comprala a Pontevedra, o que nos vai permitir con ese depósito é non ter que comprar tanta auga e ao mesmo tempo vai a servir xunto con outro depósito adicional para dar servicio ao que é o futuro polígono. Por eso a importancia, e nós non entendemos como pode haber, ainda de hoxe, partidos que critiquen ese novo contrato da auga coa importancia que ten. O contrato é a 20 anos, non? Xusto, sí. Vale. E o que a oposición o que critica é o recibo, o coste. Vai encarecer moito? Ben, vamos a ser claros. Mira, nós cando chegamos ao goberno nos atopamos, decir que é unha pena que a oposición con tantas leccións que nos quere dar agora levaban 8 anos con ese contrato sin ser capaces, en este caso, de aprobalo. Logo é unha pena que despois de estar 8 anos con ese contrato prorrogado e caducado, esa demostración que nos queren decir agora de boa xestión, pois tuveron durante eses 8 anos con el caducado e con ese contrato de alguna maneira en precario para demostrar todo o que querían facer. Por que non puderon facer? Pois mire, nós cando chegamos ao goberno nos atopamos con un estudio que o primeiro que tiña era un informe desfavorable da anterior secretaria, da interventora e do actual secretario do Concello, donde había máis de 15 puntos que nos decían que era inviable con ese estudio económico poder facer ese contrato. Primeira razón, co cambio da lei, antes o que se cobraba aos veciños era unha tasa, e agora a lei só permite tarifa. Logo, o primeiro xa era que se chegamos a seguir con ese documento, chegado onde estamos agora, casi no último paso para aprobar o contrato, podría perfectamente volver a ir á casilla de inicio, porque incumplía a lei. Fíxese que se incumplía a lei, que foron a pagar un informe a un bufet de abogados en Cataluña, un informe privado, que gastaron máis de 8.000 euros para intentar que un abogado privado emitise un informe para entrar en contradición cos informes que sí son vinculantes, que son o dos técnicos municipais. Por primeira vez se leva e isto é algo que parece fácil, pero podemos facer unha reflexión en todos os concellos e de toda España e a ver cantos contratos da auga desta dimensión van co informe favorable do secretario, do tesoreiro e da intervención. Este documento que nos presentamos leva todos os informes favorables. Por qué? Porque naceu nunha mesa co consenso de a consultora que nos tuvemos que traer, dos políticos e dos técnicos, e todos nunha mesma mesa. E iso que serviu foi para que en menos de 2 anos ser capaces de dar resposta ao que o anterior goberno non foi capaz de facer en 8. E iso que realmente lle molesta. Por eso ahora, e eu os entendo, é dicir, non é fácil facer oposición despois de estar 28 anos. Pouco lle podes pedir a un goberno en menos de 2, é dicir, o que ti non foches capaz de facer en 28 anos, yo demandas ahora a un goberno en 1 ano e poucos meses. Logo creo que o que realmente lle molesta, eles non pensaban que íbamos a desatascar ese novo contrato da auga, que o máis importante, vai a dar respostas a algo que se pode medir. É dicir, a mí me gusta falar sempre de persoas, porque podemos decir 15 millóns de euros en inversións, pero vamos a concretar un pouco máis. Bueno, pero en 20 anos. No. A inversión é Fíxese agora. que o noso contrato é tan exixente que no primeiro ano llevamos a dar servicio a 3 lugares que nós na oposición demos moito a matraca, que son veciños de Vilariño que están sin agua e sin saneamiento. No 2024, 25, están sin agua e sin saneamiento. Logo, nós nese contrato lle poñemos 2 condicións. No primeiro ano hai que ter feito as obras de Vilariño, Fraga Moreira, que están sin agua e sin saneamiento, e da Caíra, donde se venden chalés de máis de 1 millón de euros e que moitos dos veciños ás 8 da mañán non teñen nin saben se poden dar unha ducha ás 8 da mañán. Eso é a realidade que tiñamos e que heredamos no noso concello. Logo, nese contrato, o primeiro ano, lle obligamos a facer o que é, neste caso, pois, as actuacións. E no terceiro ano, teñen que ter xa implantado todas as actuacións do noso concello. Por eso, somos tan transparentes que falamos de 2 recibos. O primeiro ano, casualidades da vida, en vez de subir, baixa, e o terceiro ano, pois hai unha actualización, pero xa con todos os veciños disfrutando dese servicio. Por eso creemos que é un bo contrato, que vai a mellorar, que non hai que quedarse coas cifras só de 15 millóns, sino que hai que quedarse que é un feito histórico que os veciños de, por exemplo, de Vilariño van a poder ter agua, van a poder ter saneamento, os veciños de Fraga Moreira, que vamos a repoñer servicios na PIO 308, que vamos a solucionar os problemas, roturas constantes. Este fin de semana é a demostración clara de que a necesidade de un novo contrato de auga. Tuvemos roturas, por exemplo, en Lourido. Veciños que durante 8 horas non tuveron auga. Con ese novo contrato vamos a dar resposta a eses problemas. Na Caíra, roturas de auga. Por eso creo que hai que ser coherentes. Nos non tuvemos fácil. Chegamos a un goberno que tiña a débeda máis alta de toda a provincia, a terceiro de toda Galicia, e no noso primer presuposto do 2024, unha vez liquidado,
conseguimos un superávit de 2.300.000 euros. Despois de reducir a débeda, de pagar máis de 1.200.000 en facturas que nos deixaron no caixón, e fomos que no noso primer presuposto a liquidar 2.300.000 de remanente e superávit. Que, por certo, esperemos que o señor presidente do goberno, Pedro Sánchez, a nós e ao resto de concellos de toda España nos permita gastar, en este caso, e invertir os cartos de todos os veciños, no meu caso, dos veciños de Poio, en recursos para eles, porque a día de hoxe, despois de facer ben os deberes, nos castiga o goberno de Pedro Sánchez e nos impide poder eses remanentes utilizalo en obras tan importantes para o noso concello. Señor Moldes, en 20 segundos, diga o que vostede queira o que eu non lle den preguntado como remate deste pase por esta edición. Estamos fora de tempo. Pois eu me gustaría facer unha reflexión e decir, e eu creo que Pollo está no seu mellor momento. Estamos falando que nestes momentos, neste ano, Pollo vai a ter máis de 12 millóns de euros en subvencións, en inversións. É unha cifra moi importante. Conseguimos 1.800.000 euros para a humanización do entorno da Barca. 4 millóns para algo tan importante como é o saneamento e a importancia que ten na nosa ría e no noso sector marisqueiro. Vamos hoxe a presentar en Casalvito pois un proxecto de 800.000 euros. Falábamos antes de medio millón de euros para a unión, en este caso, de Conbarro con Chancelas e Samieira. Fomos quen de pensar tamén nos máis pequenos, de por primeira vez unha subvención de 300.000 euros da Xunta de Galicia, un servicio de atención temperá con psicólogos, pedagogía gratuita de 1 a 6 anos. Fomos quen de implantar e de comprar a antiga gardería de Campelo para poder facer un centro de día que estamos, en este caso, redactando ese proxecto. Nos faltan cousas por facer? Sí, pero o que temos que ter claro é que levamos menos de 2 anos gobernando e o ritmo é moi importante. Quedan 2 anos. Exactamente. E a seguir traballando. Señor Moldes, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Facía un ano que non viña por aquí, hasta que non tardemos tanto. Que non tardemos tanto. Cando vostedes me inviten, eu aquí, como sempre, agradecido. Foi unha casa que comigo sempre se portou moi ben, na oposición, no goberno, e creo que pois é un medio pois que no noso concello pois que tendes moita repercusión, moitos seguidores, e agradecer sempre non só a cobertura que facedes ao concello, sino a todos os eventos que se fan no concello, que é moi importante, unha vez que se fan, que se poidan de alguma maneira pois divulgar por toda a comarca e por toda Galicia. Un placer. Bo verán, hasta a vindeira ocasión. Moitísimas gracias, moi boa noite. Boa noite. Nos vamos, esto foi todo o que nos deu de sí esta edición con Ángel Moldes, alcalde de Pollo, con Covadonga Salgado, directora do Intermag, e con Alberto Varela, alcalde de Vilagarcía de Arousa. A semana que ven, máis e mellor se é posible. Moitísimas gracias por estar aí, moi boa noite. Gracias, saúdos, adiós. Programa ofrecido por Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato Albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Precisas enviar ou recibir mercadorías de xeito rápido, seguro e económico? Confía nunha empresa galega con anos de experiencia demostrada, con frota de vehículos adaptados ás túas necesidades e cun equipo de profesionais cualificados e experimentados. O teu mellor aliado, Transportes Galiport. Temos paixón polos nosos clientes. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas.
Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es.